Plan director para a convivencia e a mellora da seguridade nos centros educativos e as súas contornas. O Plan director para a convivencia e mellora de seguridade nos centros educativos busca previr e detectar situacións de risco para o alumnado en contornas escolares. O obxectivo é mellorar a seguridade dos e das menores, educar en dereitos fundamentais e promover a igualdade e a erradicación de conductas violentas. Un elemento deste plan son as charlas que realizan os corpos e forzas de seguridade do Estado nos centros educativos. As charlas poden ser de ciberseguridade, acoso escolar, violencia sobre a muller, drogas e alcohol, entre outros temas. Como novidade, o Plan Director abre estas actividades formativas ás asociacións de pais e nais dos centros educativos de Galicia, co obxectivo de dotar as persoas titoras das ferramentas necesarias para que continúen nas casas a formación en seguridade que recibe o alumnado. A área de educación da Delegación do Goberno invita a todas estas asociacións a participar no Plan Director a través destas actividades. Estas charlas son impartidas por especialistas de Policía Nacional e Garda Civil. E como se solicitan estas charlas? Para solicitalas, deben cubrir o formulario e enviar os correos de cada demarcación. Podes consultar toda a información na nosa web, por teléfono ou por correo electrónico.